meu castañeiro é moi pequeniño, pero estou orgullosísima del, porque dou non sei cantas castañas, pero voulas enseñar. Pónselle un pé nun lado, o pé no outro e ábrese. Aí están. Mirade que fermosura de castañas, enormes, grandes, bonitas. Mirade que curioso, vou vos explicar unha cousa. As castañas, os castaños teñen flor macho e flor femia no mismo árbol. Non é que haba que plantar os machos e femias. Pero a flor femia está como, digamos, no medio da flor macho, que é como se foran unhas espigas que botan moitísimo polen para polinizar a flor femia. E dependendo da cantidad de flores que sean polinizadas en dentro do ouriso, ou que vai a ser o futuro ouriso, as castañas poden ter unha forma ou outra. Esta, por exemplo, foi moi mal polinizada a flor deste lado e a flor deste lado, e só se polinizou ben a flor do medio, e por iso esta castañiña é redonda, porque non tuvo que loitar polo espacio con esta nin con esta castaña. Pero este outro ouriso que vos abrín antes, sin embargo, foron ben polinizadas as tres flores. Entonces, en dentro do ouriso, tuveron que loitar polo espacio. Por iso esta é redondeada cara a un lado e esta é redondeada cara a outro. As dúas son planas e esta ten forma como media triangular ou plana polos dous lados, porque non pudo medrar, porque estas non lle deixaron. Esta castaña ten o tamaño da miña cabeza. Mirad este caso. Estas dúas cresceron tanto, e esta do medio quedou sin polinizar, que non é nin siquiera unha castaña. Isto non ten valor culinario. E estas outras dúas teñen a forma da expansión que puderon para os lados do ouriso, e por aquí, por eso son planas. Podes estar máis orgullosa dun pau tan pequeniño que empezou a dar este ano, e que de así.